Na cociña, chan. Entonces, hoxe, vamos cociñar un bonito en salsa da horta. Sí, señor. Ai. Salsa da nosa horta, porque vamos a facelo con verduras de tempada, que están ahora maravillosas e que combinan co bonito de maravilla. De maravilla. Bueno, entonces, para facer ese hermoso bonito en salsa da horta, penso que temos todo aquí dentro, o aquí encima. Iso parece, Lola. Hai dúas fermosísimas rodas de bonito. Parecen dúas rodas dun carro. Talmente. E 3 cenorias. Dúas ceboliñas das nosas, un nabo, unhas ceboliñas francesas desas pequenas, 4 tomatiños maduros e apelados e unha folla de loureiro. E para guarnición temos aí 5 pataquiñas peladas, Feixóns verdes, un pemento vermello, outro verde e unha cenoria. Que máis? un pouquiño de vinagre de viño, Ai. viño branco e, por suposto, Aceite e sal. e vamos a empezar preparando o peixe. Que te parece? Pareceme de maravilla. Temos aquí este maravilloso bonito, que isto é espectacular, eh? Vamos a sacarlle a pérola. Avante toda. Cun cuitelo ben afiado, deberá ser cousa fácil. Pero eu na casa fajo moito en marmitaco. E despois moi tamén... rico. Sí. E despois tamén fago en escabeche. Me encanta, poño no Queda moi anel. rico, como se fora peituga de polo en escabeche, porque é unha Sí, carne señor, branca, sí, verdad? señor. É moi rica. E ademais ten moito aproveitamento. Ben se ve. Ahora sacamos os lomos, Sí. Os 4 anacos para sacarlle a espiña central. E máis a sangre, como lle digo, esta sangre morta que ten aquí. Eso tamén. Para que quede ben limpiño, claro. Quitámolle a pel, quitámolle as espiñas. E ora, que facemos? Pois vamos a poñelo na súa medida. E a súa medida é así en dados. Mira, fíjate ti. Dados deste tamaño. Ah, uns anacos xeitosos. Mira que blanquiño. E despois de cociñado, máis blanquiño aí. Máis blanquiño. Para darlle aos meus netos a comer. Bárbaro, porque, Bárbaro, claro, porque non leve espiñas, nada de unha nada. carne branquiña. Sí, señor. Que agradece un airiño de sal, como a todas. Como di a canción, unha volta por o medio, outra por o arredor. E outra polo alrededor, así para o que ben baila, Así foi o bañador. ni máis ni menos. Aí queda, reservado. Toca poñer en marcha a tarteira. E agora vamos a cortar as verduras. Pois veña. Pois nada, cortamos en xuliana, Moi ben. Lola. Xusto así. Son ceboliñas das nosas. Eu digo das nosas. Notase ben, No ácido, verdad? Notase moito porque son acidillas, pero bueno. son moi sabedeiros. Dalle un sabor aos guisos maravilloso. E o nabo faralles moita compañía. Eu é a primeira vez que vou a cociñar con nabo. Eu na miña casa jamás cociñei Pois con mira, nabo. Beni. nunca. Nunca te acostarás sin saber unha cosa máis. Evidentemente, ademais o nabo, fíjate de ti. Aquí na nosa terra o nabo prácticamente non se comía. Isto se sacaba e se aproveitaba para darlle aos animales. Sí, señor. E pos caldos é riquísimo. Ai sí, pois benvido sexa. E logo de cortar as cenorias... Bueno, Beni, este aceite pidas verduras. Pois verduras para dentro, Veña. non se fale máis. Non se perde tempo. Mira, Ole. veña, xa canta aí. E máis que vai cantar. Cebola, nabo, cenoria... Estas ceboliñas van en peiliñas así, eh? Ahora que sí. poche todo xunto. Todo pochadiño. E vamos a cortar o Bueno. tomatiño, Lola. En taquiños tamén. Así en tacos, máis ben pequenos, para que así se fai antes, sabes? Non idea. Meu dito, meu feito. O tomate vai yo bonito, nin pintado. Tomate, Beniño. evidentemente. O bonito é moi versátil. Hai cantidad de formas de cociñalo. Mira, simplemente a plancha ou a brasa, delicioso. A brasa está riquísimo. Bueno, Vaya par, sí que tolean polo bonito. E pasada media hora... Como reduciu a ceboliña. pochadiña, como ves, vamos a botar o tomate que temos aquí cortadiño. Veña. Pra dentro, coa folla de loureiro. E que máis? Vamos a preparar tamén a guarnición, eh? Fene moi Vou ir ben. cortando as pataquiñas. E dona Lola vai traendo xa unha ola con auga para poñelas a cocer. Botámoslle un chisquiño de aceite de sal ou non? Hai que botarlle sal. Sal. Unhas areas. E a cortar tamén estes fermosos pementos. Como todo. O que falábamos antes, nas nosas hortas hai de todo. Hai de todo e bo. É bo. Eso é importante. Entonces, que ben cheira, veneno, este pimentiño cortalo. Que cousa rica. Igual que os feixóns verdes. Bastonciños de feixóns Sí, verdes. señor. Pois eu Están listos. coa zanahoria tamén xa terminei. Una puñera aquí neste platiño que mira que conxunto de colores, Benigno. Cores e sabores.
Este é un acompañamento de luxo. Todo este verde que te quero verde. E agora estes bastonciños de feixóns verdes que tamén son riquísimos. Todos pra ola. Pois nada, a cocer. E a esperar, pero... Pois iso está cocendo. Vamos a mirar este pochado. Ese pochado está moi ben, como ves, que ben está. Ben vexo. O tomate leva media horiña ao chup-chup. Bótalle así, con cuidadiño. Así. Vaya plato de bonito, Benino. Truso Adrián, pobre. Os hai que felicitalo, O que algo quer, algo lle costa. Pero os non Ti llevo... cando queres unha cousa fresca, vas á Plaza Primeira Hora. Justamente. A lonxa foi porque quixo el. Pois mira, viño branco. A bendecilo, ben bendecido. Viño branco. Veña. E a cocer aí co viño branco, xa verás que cousa rica. Xa verás, só estou mirando, ainda está sin cocer, pero xa si mira esta tarteira. Di que si, Lola. Isto vai ser a bomba. Que contenta estou, galdrumeiros. O bonito do norte é un peixe azul con excelentes propiedades nutritivas. Para empezar, temos nel unha fonte de proteínas de alto valor biolóxico e vitaminas do grupo B. Ademais, nel atopamos sales minerais moi interesantes, potasio, fósforo, magnesio, ferro e iodo, que contribúen a que todo funcione ben no noso organismo. Acompañado dunhas patacas e unhas verduras, vai ser un prato moi completo. Non deixedes de poñer unha ensalada na mesa e gardade un prato para min. Beni, xa pasaron os 12 minutos, mira para que esta tarteiriña. Mira que maravilla. Pois mira, Apagamos todo. apagamos todo. Cambiamos de posición. Eso, isto aquí. Así. E ahora Vamos a quitar. vamos a ir retirando o bonito. Sí. Así. Coas ceboliñas e as cenorias. Non sei que terán pensado estes dous. Ahora, toda esta salsiña, Beni, que tía vas a pasar por o pasapuré, vai nos quedar... Chachi piruli, digo eu. Mira ti que interesante. Así quedará un preve máis fino e homoxéneo. Bueno, Loliña, Xa isto está xa rematado. está rematadiño de todo, Sí, señor. Xa triturada. Moi ben, pois agora o que facemos é integrar na tarteira de novo todo isto. Ole, hop. E baleiramos agora aí Bota aí. toda a salsiña. Sí, señor. Así, move ben. Como cheira. Tomate, cebola, viño branco, loureiro. Que se faga un pouquiño aí e vamos a retirar esta guarnición. Mira que cousa, Xa vexo. Estas verduriñas cocidas son toda unha tentación. Sí, señor. Bonito todo, bonito nombre, bonito plato, bonito todo. E tamén deixa algo para nós, home, algo de bonito tamén temos somos, nós, ou tamén, non? claro que sí. Por suposto. E agora? Faltaba o vinagre de Xerez. Que o punto final. Oye, botar unha pingueira, moi pouquiña cousa. Ala. Xa abonda. Un último toque de aroma. Anda, aquí está a ensalada. Agora sí que sí. Está todo, non? Isto solo falta máis vino, amiga. Ai, é verdade. Larpeiros veñen, larpeiros veñen, larpeiros veñen e van. Bonito en salsa da horta, moi contentos comerán.